Moción do BNG sobre políticas para deter a emigración dos galegos e galegas. Voceiro do BNG ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Se ben, esta moción propuxo na plataforma social Vía Galega e voulle dar leitura e sin máis. En Cantares Gallego, Rosalía de Castro dedica un libro inteiro titulado elocuentemente Viúvas de vivos e mortos. Dicía todo ese libro ao problema da emigración, un drama nacional naquela altura xa, non só a nivel personal, sino a nivel social e para a construcción viable dun futuro para o noso país, un problema de desarraigo para quen se vai, un problema de familias rotas, un problema que desertiza económicamente o noso país e un problema que fai perder horizonte, viabilidade de futuro para o país. Pasaba nos tempos de Rosalía de Castro e pasa 156 anos despois. Nos últimos 10 anos, que son o último decenio dispoñível, marcharon do noso país 216.413 persoas de idades comprendidas entre os 16 e os 54 anos. Isto é, persoas en idade laboral, isto é, emigración de xente que busca construir o seu futuro e o seu proxecto vital nun lugar que lle ofreza posibilidades e que o noso país non pode. Delas, 79.500 eran persoas de 16 a 29 anos, a mocidade deste país. Mozos e mozas que marchaban a buscar fora as oportunidades que este país non lles ofrece. E un drama, por certo, que o noso Concello non é ni moito menos alleo. No último decenio perdemos, falando en números redondos, en torno a 1.000 veciñas, que non é que se morreran, non é que non deamos coberto a taxa de reposición vegetativa, é 1.000 persoas que emigraron a buscar fora do noso municipio, probablemente moitas delas fora do noso país, oportunidades, non? E isto repercute a todos os niveis, quer dizer, temos desertos verdes enormes que arden todos os estíos, temos un problema de viabilidade social e económica do propio país, un debalo demográfico acuciante e o avellentamento da poboación. A poboación activa do noso país representa menos da metade da poboación total, así non hai país que sobreviva, e mentres que na altura na que Rosalía escribe os galegas éramos o 11,5% do total do Estado, agora somos apenas un 5,74%, quer dizer que nós perdimos poboación, fomos extinguindo, apagando de a pouco, reducindo o noso peso relativo no Estado español. Por que? Porque marchábamos a outros lados, a outros puntos do Estado, a outros lugares do país. A nosa densidade de poboación sitúase por primeira vez no 18 por baixo da media. Hai quen denomina este fenómeno Galiza minguante. Se non se lle pon remedio a esta sanguía poboacional, significará este feito a morte definitiva a medio prazo do noso país como ente colectivo. A nosa condición periférica e subordinada e a condición periférica da nosa economía, a destrucción de parte importante da nosa base productiva, estamos a ver todos os días, por desgraza, nos telexornais, e a precariedade no emprego e a ausencia de políticas ambiciosas de igualdade e de fomento á conciliación, están na base do debalo demográfico do país. Polo tanto, propóñennos que adoptemos os seguintes acordos. Leos e remato. Dirixirse ao Parlamento Galego para que tome en consideración a emigración como un drama social e nacional, que conciba este problema como unha emerxencia nacional e outorgue prioridades políticas que ataquen as súas causas, instando a Xunta de Galiza a impulsar políticas que aseguren o dereito a un traballo digno na terra e a crearen as condicións para favorecer o retorno das nosas persoas migradas. En segundo lugar, instar o Parlamento Galego a constituir no seu seo unha ponencia sobre a migración galega co obxecto de que nun prazo máximo de 5 meses estude e propoña medidas e políticas precisas para rematar con este drama que ao longo da historia e actualmente golpeanos como pobo, non? E que teña por eixos a defensa da base produtiva do país, a defensa dunha economía autocentrada que mobilice os enormes recursos do país para xerar emprego e riqueza, a creación de emprego digno e de calidade no país e o desenvolvemento de políticas sociais que aseguren a igualdade e favorezan a conciliación da vida laboral e familiar. E o compromiso desde o goberno municipal con políticas que promovan e lle dean forza a sectores estratégicos e ao tecido industrial do país, nomeadamente agrogandeiro forestal, marítimo pesqueiro, enerxético e das TIC. E polo momento, estes son os acordos que nos propoñen, polo momento máis nada. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Ben, no referente ao apartado da emigración, é certo que nun contexto tan complexo como aquela Galicia rural, que se refiren, do siglo XIX, principios do XX,
A emigración atribuíse paso da nosa terra como un camiño polo que transitar cara á procura dunha vida mellor, ata punto de que Galicia se converteu na rexión española que máis emigrantes achegou ao intenso proceso migratorio español transoceánico. Comparar a situación de Galicia de fai un século e medio coa actual é un propio dun pensamento vetusto, disgusto e esgotado das ideoloxías que queren impor como única solución os muros e as fronteiras, que non teñen pouco oco no mundo globalizado que trae novas formas de movimentos dos seus cidadáns. Se a isto lle engadimos un emprego, o emprego da información de forma engañosa parcial, atopámonos que o Bloque desempou que novos os vellos caducos argumentarios, nin os datos demográficos actualizados se molestan en introducir. Nos anos en que se fai referencia na moción entre 2008 e 2017, o saldo migratorio co exterior que aporta o Instituto Galego de Estadística, que empregan en positivo a 45.031 personas. É dicir, que neste período Galicia recibiu máis persoas das que saíron. En concreto, se comparamos os datos da emigración externa que se recollen na moción das franxas de 16 a 54 anos, coas entradas do exterior, o dato é positivo en 16.828 persoas. O mismo se podería dicir entre as franxas de idade entre 16 e 34, no que o saldo positivo é 9.848 persoas. Se facemos referencia ao saldo do último ano, o fluxo migratorio de Galicia foi positivo en máis de 13.000 persoas. Este retorno é o gran activo na actualidade se converte un dos aliceres fundamentais sobre os que afrontar o reto demográfico que sofre a bella Europa. Os miles de galegos de segundas e terceiras xeracións que residen fora da nosa comunidade, pero que conservan un forte vínculo ca terra, que viu partir os seus pais e avós, o retorno dunha oportunidade de xusticia para miles de galegos, pero tamén unha solución eficiente e pragmática para afrontar este gran desafío demográfico. Non en balde, se atendemos ás cifras do último ano, o regreso de galegos á comunidade medrou por quinto ano consecutivo, permitindo disminuir o balance negativo entre nacementos e falecementos registrados. Se nos referimos aos datos de padrón de españoles residentes en el extranjero, PERE, a inicios del 2019 aporta unhos datos especialmente significativos e positivos. Primeiro, redúcese o número de emigrantes galegos nacidos en Galicia residentes no exterior, o que implica que en Galicia está a dar oportunidades para o seu retorno. Baixou en 2.549 personas, pasando de 154.312 a 151.763. Aumenta o número total de galegos no exterior, principalmente os nacidos no estranxeiro, pero con intereses en conservar a ciudadanía española e galega e os vínculos con Galicia, o que supón unha importante oportunidade para a demografía de Galicia. Incrementouse, este caso, 3.157. Como acabamos de demostrar, o Bloque só aporta parte de información demográfica que nos facilita o IGE, lo que non di a verdad e faino de forma perversa para mostrar unha imaxe que nada temen que a realidade do noso país, e que, sin duda, sería o resultado de aplicar políticas de muros e se reduce a súa ideoloxía radical. Nada máis e moitas gracias. Voceiro do Partido Socialista ten a palabra. Vou ser moi breve e intentarei ser algo máis pragmático. Ben, no último exercicio pechado, no ano 2018, o Instituto Nacional de Estatística di que Galicia foi unha desas 4 comunidades que en España perderon poboación. Por primeira vez se situou por debaixo dos 2.700.000 habitantes a nosa poboación e facendo unha estimación que hasta o ano 2033 este Instituto de Estadística decía que íbamos a chegar aos 2,5 millóns de habitantes. Tan só no ano 2018 Galicia perdeu 8 habitantes ao día, é dicir, uns 2.800 habitantes anuais. Perdeu o 0,1% do seu padrón, mentras que o resto de España subía en torno a un 0,6, é dicir, 300.000 habitantes. A pirámide poboacional de Galicia cada vez, en vez de ser unha pirámide propiamente dita, cada vez se asemella máis, agora que estamos entrando no Nadal, a un piñeiro. Nos tramos máis pequenos o tronco estreitase e a partir dos 40 anos se vai ancheando, empezando a diminuir de forma considerable a partir dos 70-75 anos. Polo tanto, algo temos que facer. E non estou falando a perda única e exclusivamente de poboación de forma natural, que tamén
xa non só no ámbito rural. Vemos que as cifras poboacionais no 2016 xa nos advertían que as 7 grandes cidades da nosa autonomía perdían por primeira vez todas no seu conxunto poboación, unido á emigración que se está dando sobre todo no ámbito dos nosos mozos e das nosas mozas e xente con titulación. Ainda falábamos, creo que na sesión plenaria anterior, cando estábamos a falar da sanidade, que tiñan que irse a outras zonas de Europa a buscarse o futuro. Non falaba o voceiro popular de muros, está ben que non haxa muros, que Europa sexa unha única e unida, como decía o dictador referíndose a España, pero sí que sexa de forma voluntaria, o que queira ir a traballar a Alemania, que vaya, pero non obrigado ou obrigada como está a pasar na nosa comunidade. Apoiamos, como non pode ser de outra maneira, a moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Voceiro nacionalista ten a palabra. Alcalde Salán, en primeiro lugar, eu pediría ao voceiro do PP un mínimo de respeto. Polo menos para os que non están aquí. Eu aguanto co que me voten, pero para os que non están aquí. Si lé con detemento, concéntrese, é fácil. Si lé con detemento a moción, pon que hai instancias dunha entidade que non está nesta sala. Non é a moción do bloque. Eu veño facer de recadeiro, nada máis. Entón, se non comigo e co BNG, cando menos con esa xente, non adxective o seu lexítimo punto de vista. Porque eu tamén podo caer na tentación de adxectivar a maneira de pensar do PP, sobre todo despois de deitarse en gobernos coa extrema dereita española. E non o fago. Entón, o mínimo é tratarnos con cordialidade e boa educación. Podemos discrepar moi cordialmente, que decía outro. Entón, non perdamos eso. Punto primeiro. Punto segundo. Rosalía, eu entendo que nos la propoñen como unha figura literaria, como unha figura retórica, para facer un paralelismo e para traer, en toda a nosa historia moderna do noso país, o problema de migración. Se non lle guste, quédese solamente cos datos do Instituto Galego de Estatística que controla o Partido Popular, que controla a Xunta. Vale? Risque a Rosalía. Revolucionaria radical e levanta muros. Rosalía, fuera, caca. Non hai ningún problema tampouco. Agora ben, dato de rabiosa actualidade e sin muros, e sin radicalidade ninguna. O Sergas contrata por horas. E diante desa situación e dese futuro laboral halagüeño, flexible, moderno e tan europeo que vostede veu defender, pois hai xente que pretende construir unha vida, unha familia, e un contrato por horas que esta hora sí, pero mañá xa veremos, pois non pode ter. E entón marcha a Inglaterra onde o collan. Médicos, enfermeiros, médicas, enfermeiras, auxiliares sanitarios e demais. Isto é unha realidade. E esta é a realidade da que falaba cando digo que 79.000 persoas de entre 16 e 29 anos marcharon no último decenio do que hai datos oficiais. Volveron algúns, outros non. Bien, perfecto, pois eu alégrome polas súas fillas que puderon volver. Eu non o interrompín. Eu alégrome polas súas fillas e a súa casuística, pois, de certa medida privilexiada. Eu teño moitos amigos que só vexo 3 días en Nadal. Tampouco veñen aquí, non vamos falar deles. Porque están fora, porque aquí non poden. É dicir, e iso é resultado dunhas políticas económicas concretas. Se para vostede levantar muros, pretender que a xente que formamos aquí, cos nosos recursos, os nosos irmáns, curmáns, amigos, poidan facer un futuro propio na terra, un futuro digno na súa propia terra, se iso é radical e levantar muros, pois todos. Mire o que lle digo, todos. Porque eu creo que é un fracaso colectivo como país ter que resignarnos eso, a ver a un amigo de toda a vida 3 días de Nadal e 2 en agosto. Para vostedes será moi moderno, eu debo de ser moi rancio. Non teño ningún problema. Pero unha cousa que marchen porque queren, porque sale o chollo da súa vida e cruzan o charco e van a forrarse, falando coloquialmente, pero outra cousa é que teñan que marchar porque non lles queda outra. E ainda que fora unha persoa solamente a que se viera nesa situación, sería un drama. Pero o problema é que é unha constante de xente nova, estamos falando dun bus diario, de xente nova que largamos, porque somos un país tan rico que nos sobra. E vostede di que isto é radical e levantar muros. Vostedes, que polo que vin non o desautorizou ninguén todavía. Por certo, vai a dicir ao alcalde de Coirós, que aprobou esta moción sin ningún problema, que é un radical e levanta muros e las de Dios, e un trasnochado e un non sei qué. É dicir, eu creo que é unha moción bastante aséptica e que podía ir moito máis cargar. Se fora do bloque, asegúrolle que as políticas que demanda irían máis descritas e a crítica
ao que non se fixo para evitar que a xente marchar, iría moito máis tal. Porque hai moita tela que cortar, Porque ter concellos enteiros que son desertos de eucalipto, no que non hai, a persona máis nova ten 50 anos, ten tela. Ora, é radical e trasnochado. E ter unha pirámide de poboación que é un peón nunha pirámide, que ten o pico para baixo e vede para arriba, debe ser moi radical. Pero, é dicir, é unha estadística. Eso sí, claro. Ao final é o que contaba o meu profesor de estadística, non? Os números convenientemente torturados cantan o que un queira. Entón, eu saco aquí dúas estadísticas e trabajo. E saldo de retornos e emigración e demais. Por favor. Sí. Para onde van as políticas de repatriar emigrantes da Xunta? Que tipo de emigración repatria? É dicir, e é o futuro dun país repatriar aos netos dos que un día foron a Sudamérica a labrarse a vida? Esos dos que falaba Rosalía que non lle gustan? Para nós non. Para esta entidade tampouco, e como coincidimos no diagnóstico, traémoslo. Agradecemos o voto favorable e máis nada. Gracias. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. En referencia á creación de emprego, a que fai mención a propia exposición de motivos. O compromiso da Xunta de Galicia polo emprego de calidade é firme e decidido. A Xunta está facendo unha aposta clara pola incorporación das novas tecnoloxías, a captación de talento e unha formación adaptada ás necesidades do tecido empresarial para contar cunha Galicia máis preparada, máis innovadora e máis competitiva. A Administración Autonómica para iso ten en marcha diferentes programas de apoio ao emprendemento, así como a Lei de Implantación Empresarial e iniciativas encamiñadas a consolidar a Galicia como un territorio atractivo para investir, que repercutirá na creación de emprego. A comunidade galega está executando nestes momentos máis de 2.000 millóns de euros en investimentos no sector industrial, PSA, Beteler, Finsa, Televés... Acabamos de presentar nova Axenda Industrial 4.0 coa que prevé mobilizar 900 millóns de euros. Crear 500 empregos industriales nos próximos 4 anos hasta o 2022. Galicia medra e faino sobre todo da man da súa industria. O sector onde máis aumentou a ocupación no último ano, un 4,7% máis. A agricultura e pesca é no segundo sector onde máis crece a ocupación, 4,5%, seguido dos servicios, 1,8%. Na construción, en cambio, baixa a ocupación nun 2,5% negativo. No apartado de igualdade, donde o PP somos conscientes de que é preciso seguir introducindo melloras e concienciando a sociedade da importancia da igualdade. Por iso, dende o punto de vista dende a Xunta, impulsase a igualdade con medidas obxectivas e non só con pancartas. E por iso, estáse traballando de xeito transversal e a través de a Comisión Interdepartamental de Igualdade desde el 2013, a Comisión Asesora de Publicidade Non Sexista desde o 2014, o Consello Galego das Mulleres desde o 2014, o Observatorio Galego contra a Violencia de Xénero desde o 2014, o Sétimo Plan de Igualdade de Oportunidades 2017-2020, o Plan de Empleo de Conciliación e Responsabilidade 2018-2021. No que respecta á conciliación, nos últimos 10 anos, Galicia duplicou, máis concretamente, incrementou nun 97% o número de prazas públicas de escola infantil a disposición das familias con fillos. Na actualidade contamos con máis de 25.000 prazas públicas para coidar as nenas e nenos de 0 a 3 anos. Isto supón que a ratio de cobertura ascende ao 44%, 11 puntos por riba da mínima recomendada pola Unión Europea. Nesta legislatura acercaronse... Que ademais desviouse do tema moito, Nada máis, moitas gracias. Ben, voceiro do Grupo Socialista. Nada, simplemente reiterar que logo de escoitar Alicia en el País de las Maravillas, os números están claros. No ano 2018, por primeira vez, baixamos dos 2.700.000 habitantes. Fomos unha das 4 comunidades que o noso saldo vegetativo foi negativo frente ao resto de España, que creceu un 0,6, é dicir, 300.000 habitantes. Ou se lle pon freo a situación de forma decidida e non facendo política de cosmética, ou senón seguiremos nesos números que as propias entidades nos están a advertir de baixar de 2,5 millóns de habitantes no ano 2033, que está aí á volta da esquina, nada máis. Ben, señor secretario, que se someta á votación. Votos a favor? Votos en contra? Vale. Abstencións? Ninguna.
Queda aprobado co voto a favor do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular.